O verán estivo marcado por numerosas festas que se celebraron en cada rincón da nosa provincia. Cun repaso das máis destacadas, despedímonos ata a vindeira semana. Grazas por estar aí. Viveiro volveu ter un sabor renacentista durante a feira celebrada do 2 ao 4 de xullo. Centos de veciños ataviados con traxes de época e numerosos turistas percorreron un animado mercado no que se ofrecía unha ampla variedade de produtos. Ademais, a feira, que estivo coordenada polo Concello ca colaboración da Deputación, incluiu numerosas actividades. Unha das que despertou maior expectación foi a de cetrería ca exposición de aves rapaces. Na primeira fin de semana de xullo tamén tivo lugar outra das citas ineludibles do verán na nosa provincia, a tradicional rapa das bestas de Candaoso, declarada de interese turístico nacional. Como todos os anos, procedeuse a cortar as crinas dos cabalos que baixaron a primeiras horas da mañá dos montes de Bullo e Lerín. Ademais, dentro do recinto do Curro, marcáronse con ferro as crías que naceron desde a rapa anterior. Os numerosos curiosos que se achegaron a Candaoso tamén asistiron ao ritual da pelexa de garañóns que forma parte desta tradición ancestral. Con barcos engalanados, a xente do Mar da Mariña volveu vivir un dos días máis especiais do ano ca celebración da festividade da Virxe do Carme, a súa patrona. En Foz, a imaxe da Virxe percorreu as principais rúas da vila portada por mariñeiros. A comitiva chegou ata o porto, onde o párroco procedeu á bendición e despois fíxose a ofrenda floral ao mar. A procesión continuou sobre alfombras florales que foron elaboradas durante toda a noite. Este verán tamén tivo cabida a solidariedade co primeiro Festival Solidario Baganda, en favor do ONG Cirurxáns do Mundo, que se celebrou na área recreativa do Azúmara, en Castro de Rei. Música, danza, poesía, maxia e humor formaron parte deste encontro que estivo conducido polo actor Carlos Blanco. Que non lle importa ir aquí, actuar sen cobrar, en vez de estar na praia. Hai a xente que non nos importa estar aquí, ou mellor papar un pouco de frío. Hai a xente que pode traer un neno do Sáhara de 7 anos, porque hai que operarlo da gorxa. O evento saldouse cun éxito rotundo, xa que se recadaron 3.000 euros cos que se sufragará a viaxe a Lugo e as operacións de 4 nenos ugandeses que sofren graves enfermidades. A Fundación TIC sumouse a este acto solidario coa elaboración dun vídeo que amosa as actividades da ONG e que foi emitido durante o festival. Tamén se deron a coñecer as actividades que desenvolven tanto a Escola de Imaxe Son como o Centro de Produción de Programas. E tamén en Castro de Rei, pero neste caso na Carballeira de Riberas de Lea, celebrouse a primeira edición da Festival do Lea, no que participaron 7 grupos galegos e asturianos de folk e rock. O encontro estivo organizado pola Asociación Cultural Xenxibre e contou coa colaboración do Concello e a Deputación. O Naseiro, nas beiras do Landro, mudou o seu aspecto durante 5 días para acoller a Romaría do Boxantar, unha tradición con máis de 100 anos. Familias enteiras reuníronse en torno á mesa para compartir a comida campestre e degustar os manxares máis típicos da comarca. Tampouco faltou nesta ocasión o bo humor. O descenso humorístico do Landro volveu ser un dos ingredientes desta festa que está declarada de interese turístico nacional. Ante un público moi especial, polo río baixaron embarcacións como este futbolín homenaxeando o Campeonato do Mundo de Sudáfrica ou estoutra gobernada por unhas sereas moi especiais. 5 formacións de Indonesia, Daguestán, Senegal, Rusia e Murcia, ademais da anfitriona Vaguas de Terra, participaron na edición número 32 da Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. Sons apegados á terra e chamativas coreografías non defraudaron os numerosos amantes do folclore que se deron cita na Vila Mariña durante a primeira fin de semana de agosto. O público abarrotou a Praza Maior de Viveiro para asistir á gala final da 19ª edición do Festival da Canción do Landro. Este ano contou coa colaboración da Fundación TIC, que gravou íntegramente o evento, que despois se emitiu en diferido en horarios de máxima audiencia en diversas canles locais de Galicia. Na gala actuaron 5 finalistas. A canción inédita gañadora foi Silenzo, cántase o fado, que compuxo o viveirense Daniel Caxete. A súa intérprete, Maribel López, recibiu o premio de mans da vicepresidenta segunda da Deputación, Lara Méndez.
fado. Silenzio, ninguén se mova. Unha guitarra que chora. A pavista vai e ven, canta sofado tamén, canta sofado tamén, que está girando Lisboa. Xente